Meu nome é Maica García, teño 33 anos, licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela e dende fai tres anos cofundadora dunha idea empresarial que se chama Fruity Free. Tal como vos dixen, meus estudios inicialmente non estiveron ligados ou relacionados cas TICs, cas tecnologías da información e da comunicación, pero son un primer intre, pois, dado que a vida é un continuo aprendizaxe, e dende fai uns anos para aquí cando empezo a valorar a importancia das TICs. En Fruity Free, un 90% dos traballadores somos mulleres. E a base da relación, da comunicación cos nosos clientes é a través de sistemas informáticos, ou seja, a través da informática, a través de mails, blogs, página web, redes sociais, temos sistemas informáticos de xeración de chamadas telefónicas, bueno, un amplio, etc. Cando o teu negocio está tan ligado á informática, permítete a ventaxa de conciliar a túa vida laboral e a túa vida familiar. E cando tes fillos, créeme, isto é unha gran ventaxa. Non precisas estar toda a túa xornada laboral no teu despacho ou oficina, senón que dende a túa casa cun ordenador ou unha tablet podes seguir xestionando o teu negocio facendo as túas funcións. Que vos parece? A mí me parece unha gran ventaxa. De aí o mensaxe deste vídeo, de animarvos a todas as rapazas a que non deixedes de lado emprender estudios relacionados cas TICs. Nos últimos anos, todos somos conscientes de como as tecnologías da información avanzan, abren novos mercados, e vos, rapazas, coñecedes a perfección o funcionamento de moitas delas, de Facebook, de Instagram, de Twitter, de WhatsApp, de Messenger. Imaginades que dentro duns anos sodes vos as que conseguides idear un novo xeito de comunicación a través das TICs. Por que non? Non deixedes de pensar no voso futuro, non deixedes de emprender e non deixedes de pensar nas TICs. Unha aperta.